O Executivo ribeirense comunicou hoxe que reprogramará as súas actividades festivas e culturais para as próximas semanas debido ao incremento de contaxios. Fontes municipais informaron de que, de non producirse un drástico descenso de casos nos próximos días, vanse aprazar gran parte das actividades inicialmente previstas polo Concello, á espera de que unha melloría na situación epidemiolóxica permita a súa celebración con maiores garantías. Unha decisión que xa tomou o Executivo pobrense a semana pasada e que xa anunciou que continuará ata que non se produza unha baixada importante no número de contaxios. Por parte do Concello vamos a seguir co bando en vigor, o que tínhamos aprobado. En principio non contemplamos novas medidas, pero tiñémoslo aprobado hasta o lunes da semana que ven e vamos a seguir esperando polo menos a empezar a fase descendente para poder retomar aquelas actividades que son moi seguras, de culturais ao aire libre. Pensamos que poderá ser o momento para poder retomalas, pero polo de agora, por precaución, vamos a manter o bando en vigor. O rexedor pobrense confía en que a situación, aínda que preocupante, non implique unha suba do nivel de restriccións, á espera da decisión do Comité Clínico, que se reunirá mañá martes. Xa estamos en 79 casos e unha incidencia superior a 800, e a 7 días estamos en 56 casos, con incidencias que ronda os 600 por cada 100.000 habitantes. Por lo tanto, unha situación preocupante, non damos dobregado a curva, seguimos en fase ascendente e non sabemos moi ben cal vai a ser a resposta do Comité Clínico que se reúne mañán. Sabemos que polo DOGA publicado a semana pasada a incidencia xa non é tan importante, ou polo menos non determina os mismos niveis o cambio de nivel de restricción, sino que tense moi en conta pois a presión hospitalaria, que neste caso sabemos que baixa nestes momentos e, por tanto, consugando esos parámetros van a tomar a decisión. Sabimos que na semana pasada concellos con 500 estaban en nivel medio, como maiores a 500, e, por tanto, nos esperamos estar seguir en nivel medio se é posible, non sabemos se subiremos alta, habrá que valorarlo en función da súa decisión.